O marcado CE non é só un logotipo. É a proba de que un produto cumple cos requisitos de seguridade e calidade establecidos pola Unión Europea. Nos compoñentes das instalacións de gas é sinónimo de confianza e protección para profesionais e usuarios. Cada compoñente, reguladores, válvulas, tubos flexibles, debe levar o seu marcado CE visible, acompañado da identificación do fabricante e, cando proceda, do número do organismo notificado. Antes da instalación, o profesional debe comprobar esta información e conservar a documentación técnica. Cuidado, non todos os logotipos CE son iguais. O verdadeiro marcado CE, Conformidade Europea, garante o cumprimento das normas comunitarias. Pola contra, o símbolo coñecido como China Export ten un deseño moi similar, pero significa únicamente que o produto se exporta desde China, sen garantía de seguridade nin verificación técnica. A distancia entre as letras é menor e non cumpre coas proporcións oficiais. As autoridades de vixilancia de mercado controlan que os produtos dispoñan do marcado CE auténtico. Se se detectan compoñentes falsificados ou sen certificado, poden inmobilizarse, retirarse do mercado e supoñer sancións para distribuidores e instaladores. Pero, sobre todo, implican riscos graves, fugas, incendios ou explosións. Non te deixes enganar polo símbolo. Verifica o marcado CE auténtico antes de instalar. A túa profesionalidade é a mellor garantía de seguridade para todos. Normativa, instaladores autorizados, OCAS, administración. Grazas a eles, vivimos e traballamos nun entorno máis seguro.